Antes eran máis bonitas que agora. Eran 4 chiringuitos, 4 leiras, pero pasábamos o mellor cando éramos rapaces. Agora é todo pijada. Pero era menos tráfico e andabas máis tranquilo. Agora é moito tráfico. E non podes nin andar pola calle. E non podes deixar un rapaz solto porque tamén xo levan por diante. E antes andaban rapaces pequenos e íbamos a xogar todos ali. Si quieres ir con los niños por ahí, pues vas a las atracciones y así. Pues la fiesta actualmente ahora es, bueno, vamos a los bares. Sí, empezamos en los bares antes de ir a los pubs y así. Y nada, después es pues noches de pubs, de los que abrieron bastantes después del COVID. Pois non teño nin idea porque nunca fun e non sei como vai. En Boiro, pois actualmente un pouco... É así, suele ser tranquiliña, máis ben. Suele saírse a xente así polo centro, aí pola peatonal e cousas así. Non hai moitos líos e así.